Bueno, Francisco Singul, de Santiago de Compostela, son historiador da arte, xefe de cultura da área do Xacobeo. A miña primeira experiencia co Camiño de Santiago foi na Facultade de Historia, moi especialmente tamén sendo membro da Asociación de Amigos do Camiño de Santiago da Coruña, da provincia da Coruña, que foi un dos xermes da Asociación Galega de Amigos do Camiño de Santiago. Bueno, o Camiño de Santiago para min ten múltiples significacións. É un feito histórico vivo, son 1200 anos de historia que, baixo o meu punto de vista, vai en paralelo á historia de Europa. Ten, ás veces, períodos de gran éxito, de gran luz, e hai épocas de certa sombra. Pero, insisto, é unha evolución que vai parella á historia de Europa. E dende o punto de vista espiritual, persoal, emocional, pois a min pareceme que ten un significado moi actual porque é unha manifestación, unha das manifestacións máis importantes, máis significativas do que a sensibilidade contemporánea está demandando, pois un camiño onde é posible ter un contacto coa natureza, cos demais seres humanos, cun mesmo, un camiño onde pode, se na Idade Media buscábase unha regeneración espiritual, persoal e ao mesmo tempo unha regeneración da sociedade, na actualidade é un camiño, un gran lugar de encontro, sigue sendo un espazo especial, un espazo sacro na Idade Media, agora mesmo é un espazo de emoción, un espazo de contacto coa historia, coa cultura, coa natureza e cos seres humanos. En definitiva, pareceme, dende o punto de vista espiritual e cultural, un dos feitos fundamentais da civilización contemporánea. Bueno, hai moitos momentos importantes, significativos na miña experiencia no Camiño de Santiago, nos camiños de Santiago. Teño moi bons recordos, por suposto, do Camiño francés. No Camiño portugués tive unha ferida nun ollo, por tanto, sempre me lembro desa, que foi en Portugal, ademais, na subida en La Brulla. Teño esa lembranza non moi positiva. E logo tamén teño como recordo esa participación da Asociación Galega de Amigos do Camiño de Santiago na recuperación do Camiño de Fisterra. Teño ese recordo de andar pintando as frechas amarelas polo Camiño de Fisterra. E logo moitas lembranzas en Portugal, en Francia, en Italia mesmo, incluso en Inglaterra, peregrinei moitos lugares de Europa. Por lo tanto, son unhas vivencias que están moi en consoancia coa miña actividade como estudioso do Camiño de Santiago e tamén como peregrino. Bueno, as miñas primeiras experiencias coa peregrinación foi nos anos 90. Certamente hai unha diferencia con respecto á peregrinación actual, pero é normal, trátase dunha evolución debido ao gran éxito que o Camiño de Santiago experimenta a finais do século XX, inicios do século XXI, eu vexo agora mesmo, eu non participo da idea da masificación, aínda que certamente hai lugares, hai tramos do camiño, especialmente o típico Sarria de Compostela, onde sí, hai moita xente ás veces, sobre todo nos meses de verán. Pero facendo o último meu treito de camiño, que foi Santiago a Fisterra, con moita xente, con moitos peregrinos, pero tiven a mesma sensación de ese contacto coa natureza, ese contacto vivo co resto dos peregrinos, cun mesmo, obviamente, e coa natureza viva. E logo, a emoción de chegar ao cabo. Eu penso que non hai moita, baixo o meu punto de vista, non hai moita diferencia entre peregrinar nos anos 90 e a peregrinación actual. Agás matices, para mí son matices, de que pode haber moita xente en determinadas épocas do ano, en que a infraestructura ten máis servizos, e ás veces pode dar a sensación, entre comillas, dun certo parque temático, pero penso que non é así. O Camiño ten moito futuro e na actualidade penso que está vivo e está forte. Bueno, a peregrinación xacobea na actualidade ten un impacto importantísimo nas poboacións rurais. Hai que decir que sobre todo en Galicia. Tamén en Portugal, en Asturias, León. Ao longo de todo o camiño na península
é significativo, pero sobre todo en Galicia. Penso que, dentro do punto de vista socioeconómico, é clave, hai, sobre todo nos povos, nas vilas, nas aldeas, podemos pensar tanto no Cebreiro, como en Sarria, como en Caldas de Reis, en Padrón, en fin, hai un impacto económico moi importante, moi positivo, debido precisamente fundamentalmente ao desenvolvemento da infraestructura de acollida, e cada vez hai máis albergues privados. Tamén influe moito na restauración, nos bares, nos restaurantes, nos supermercados. É fundamental agora mesmo para o desenvolvemento económico da Galicia rural, da Galicia urbana tamén, pero o impacto é moitísimo máis alto nas vilas, nos povos. Penso que Fisterra e Muxía son dous exemplos tamén paradigmáticos deste éxito do Camiño de Santiago. A nivel do que é a natureza, o impacto sobre o medio ambiente, non me parece negativo, porque hai un maior cuidado, porque hai unha maior sensibilización por parte da poboación rural. E sobre o patrimonio tamén. Vemos que o patrimonio tamén estáse a restaurar, e, por lo tanto, a incidencia, baixo o meu punto de vista, é positivo. O mellor teño unha visión moi positiva da peregrinación xacobea, pode ser, pero non podo deixar de pensar neso. Penso que a nivel medioambiental, a nivel social, a nivel económico, a nivel da experiencia dos peregrinos coa poboación local, dos peregrinos entre eles, penso que é unha experiencia positiva. E, por lo tanto, un desenvolvemento óptimo para a cultura, para a sociedade e para a economía moi particular de Galicia. Bueno, en definitiva, para mí gustaría que no futuro fose un espazo aberto a todas as sensibilidades e a toda a cultura universal. Penso que o Camiño de Santiago ten que continuar con esa vocación de lugar de encontro, de espazo aberto. Para min ese é o futuro. Europa, pero tamén unha universalidade e un achegamento a todas as sensibilidades da cultura global, facendo que o Camiño seña unha experiencia moi positiva para todos aqueles, veñan de onde veñan, coa intención de peregrinar e ter unha experiencia moi semellante a que na Idade Media tiñan os peregrinos cando iban a Compostela.